Empezamos. Bueno, moi bons días. Rematado o Consello da Xunta, que celebrouse no Parlamento para poder seguir o debate dos orzamentos. Doulle conta agora dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro ten que ver coa aposta que a Xunta de Galicia ven facendo hai tempo, dende diferentes consellerías, por potenciar o coñecemento do mundo digital, por darlle aos galegos e ás galegas habilidades digitais que cada día fanse máis necesarias para a vida diaria. Pedir unha cita médica, facer un pago bancario, un trámite na administración. Simplemente son exemplos en relación cos actividades da vida diaria, aparte de outros moitos ámbitos nos que a capacitación digital é necesaria. Fomos a primeira comunidade en adaptar a normativa, a nosa normativa, as normas europeas para ofrecer formación e tamén acreditacións oficiais en capacidade digital. Temos preto dun centro de aulas CEMIT en moitos concellos galegos onde se ofrece formación á cidadanía de balde en materia de novas tecnoloxías. E isto fixo posible que xa a día de hoxe o 64% dos galegos teñen competencias digitais, cando menos básicas e en moitos casos nun estado máis avanzado. Queremos chegar, cando remate o ano 2025, o vindeiro ano, a que esta porcentaxe sexa do 70%. Seguir, por tanto, reducindo a fenda digital, especialmente nas persoas de maior idade, e para iso, insisto, dende varias consellerías, estamos impulsando programas de capacitación digital. Foi o que fixemos hoxe. Aprobamos destinar 4,8 millóns de euros a un novo programa co que buscamos formar en competencias digitais a 21.000 veciños de municipios pequenos. Bueno, pequenos entendido municipios de menos de 20.000 habitantes. A maioría municipios de menos de 5.000. Xa digo, son 4,8 millóns de euros para realizar cursos gratuitos ata mediados do ano 2026. Van ser cursos que se realizarán de xeito presencial e centrados especialmente onde a fenda digital é máis salientable que nas persoas maiores. A previsión é que cando rematen esta actividade formativa e outros que están facendo, poidan emitirse ao redor de 50.000 novos certificados en competencias digitais. Isto sería respecto á poboación normal, aos colectivos aos que diriximos estes cursos. Se imos, por seguir falando de competencias digitais e do esforzo que se está facendo na Xunta de Galicia, se imos á comunidade educativa, veríamos que a día de hoxe se está acreditado a capacidade digital de 40.300 alumnos e de 32.700 profesores. Ademais, respecto dos alumnos, está bastante equilibrado. Serían 19.300 en ese bacharelato e 21.000 na FP. Por lo tanto, queremos seguir tanto no educativo como a poboación en xeral facendo estes cursos de formación para reducir cada máis a fenda digital e chegar, cando rematen estas actividades, a un 70% da poboación capacitada digitalmente. Cambiando de asunto, a proposta da Consellería de Vivenda, hoxe demoslle o visteprace a investir 500.000 euros para facer posta en valor e reformas nunha ponte emblemática. É a ponte que está en Ponte Sampaio e que une os concellos de Pontevedra e Soutomaior e que, ademais, tránsito do camiño portugués e de moitos peregrinos. Imos facer melloras estéticas e tamén obras para a súa conservación, limpeza dos paramentos, reparación do pavimento e reposición das pezas de lastra que están no chan desa ponte, renovación de iluminación, incorporación do usado granítico na contorna para armonizar un lugar, xa digo, moi emblemático. Bueno, a previsión é licitar xa inmediatamente as obras e que poidan estar rematadas no outono do ano 2025, porque, ademais, xa digo, é unha ponte pola que pasan, a parte dos veciños do lugar, moitos miles de peregrinos todos os anos. A proposta da Consellería tamén de Vivenda, hoxe acordamos destinar 1,8 millóns de euros para completar a urbanización da travesía interior de Sabarís, no concello de Baiona. Xa se investira 1,2 millóns de euros en dúas fases anteriores nesta contorna, e o que imos facer é completar
esta urbanización e mellorar o tramo entre a rúa Julián Valverde, dende o cruce con José Pereira Troncoso, ata a rotonda de Porta do Sol. Que se vai facer? Pois completar un itinerario peonil cómodo e seguro, suprimir barreras arquitectónicas e atallar deficiencias existentes na rede de saneamentos pluviais. Cambiando de consellería, outro acordo, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos destinar 300.000 euros para seguir consolidando o circuito galego de festivais audiovisuais no ano 2025. Fixéramos un importante aumento sobre as achegas que nos últimos anos aportaba a Xunta de Galicia para os festivais audiovisuais. Este ano subiu un 33% e ano que ven mantemos esta suba e destinamos 300.000 euros. Van dirixido tanto a concellos que organicen estes festivais como a entidades privadas ou públicas que tamén organicen estes certames e a exixencia para acceder ás axudas que poden chegar ata 50.000 euros e que, cando menos, haxa 20 proxeccións en cada un dos festivais subvencionados e que tamén haxa un número, unha porcentaxe de producións galegas, que será un criterio a ter en conta agora de adxudicar as axudas. Seguimos en cultura, hoxe acordamos seguir apoiando a creación escénica en Galicia con 870.000 euros, que un 9% máis que as axudas que se destinaron no ano que está a punto de rematar. Queremos seguir apoiando as compañías profesionais de teatro, de danza, de circo e as que fagan maxia tamén, en 4 liñas, estes casi 900.000 euros. Unha para apoiar a continuidade de compañías que xa están consolidadas, que leven máis de 10 anos de trayectoria. Isto sería para o seu funcionamento. Serían 300.000 euros. 400.000 euros para promover as producións que fagan todas as compañías que actúen en Galicia, de teatro, de circo ou de maxia. Logo, habería un apartado específico de 100.000 para montaxes de danza e, por último, 70.000 euros para compañías que sursan no ano o que se estén creadas, que teñan menos de 3 anos, para axudar a súa consolidación, que sería a parte das que xa levan máis de 10 anos que, polo tanto, xa teñen unha trayectoria máis acreditada. Cambiando de asunto, a proposta da Consellería de Medio Rural, dentro da Axencia Galega das Programacións da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, AGACAL, e en colaboración co selo Artesanía Alimentaria, da que forman parte máis de 100 obradoiros e produtores en Galicia, o ano pasado fixérase un mercado de Nadal, este ano aumentamos, imos facer 4 mercados de Nadal para no que participarán, xa digo, case un cento de produtores para visibilizar e potenciar o seu traballo baixo o selo Artesanía Alimentaria e poder adquirir todo tipo de produtos que están baixo este selo, produtos galegos. Vai haber un mercado en Vigo, outro en Ribadavia, outro en Lugo e outro en Santiago. E destinaremos preto de 500.000 euros á organización destes mercados que durarían cada un deles 3 días. A proposta da Consellería de Mar, cambiando de asunto, na liña de manter a Galicia nunha situación punteira como potencia pesqueira internacional, e todo iso leva, lóxicamente, no que se refire ao noso hábitat, a que hai que facer moitas actividades para coidalo e conservalo, o hábitat mariño, os recursos mariños que nel viven. Por lo tanto, hoxe aprobamos unha liña de axudas de 1,9 millóns de euros que chegarán ata o ano 2026 dirixidas a confrarías de pescadores, a cooperativas ou a asociacións profesionais no eido da actividade mariña para, as accións, o que decía, conservar a nosa biodiversidade, recuperar ou conservar o hábitat, por lo tanto, son accións de limpeza, dragaxes, eliminación de especies invasoras ou instalación de sementeiras no caso das especies marisqueiras. Poden ser axudas ata 75.000 euros e, ademais, na edición deste ano xa se elimina o aval que antes exixía, o requisito, que antes exixía de presentar un aval para poder ter pagos a conta, pagos adiantados. Son actividades que moitas veces supoñen un investimento importante. Se exixiu un aval, este ano non se vai exixir e, polo tanto, facilitamos bastante os trámites. A proposta da Consellería de Emprego, cambiamos de acordo, e dentro da política xeral da Xunta de Galicia de apoio á economía social, con un sistema que amosou a súa efectividade en Galicia,
Nos orzamentos do ano 2025 imos adicar casi 45 millóns de euros. Hai moitas actuacións en marcha, a segunda estrategia de economía social, coa que buscamos crear ata 4.000 postos de traballo no eido de economía social. Estamos traballando nunha nova lei de cooperativas e hoxe o que acordamos dentro desta estrategia global de casi 45 millóns de euros é aprobar dúas liñas de axudas de 3 millóns de euros para apoiar estas entidades de economía social. Unha de 2,7 para apoiar a 200 entidades que levan pouco tempo traballando para axudalas a consolidalas. Teñen que levar como moito 3 anos e medio en funcionamento e, bueno, pois son para gastos de investimento, equipamento informático, labores de marketing, eficiencia enerxética, todo iso, e despois habería 330.000 euros, serían 2,7 na primeira liña e 330.000 na outra, para apoiar o tecido asociativo das empresas de economía social. Como digo, son miles en Galicia, hai varias entidades que a representan e destinamos 330.000 euros a apoiar o funcionamento das entidades que aglutinan a súa vez as empresas de economía social que hai en Galicia. Cambiando de acordo, a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos destinar 7,5 millóns de euros para seguir promovendo o aforro enerxético e eficiencia enerxética nas empresas galegas. O obxectivo destes 7,5 millóns de euros é que estas empresas beneficiarias podan chegar a acadar un aforro de 4,5 millóns de euros nas súas facturas de luz de enerxía en xeral. Vanse mobilizar, porque exixe un investimento con este 7,5 millóns de euros ata 30 millóns de euros e por facerlles un equivalente baseado en experiencias anteriores, por exemplo, estas obras de eficiencia enerxética, unha vez que estén realizadas, permitirán aforrar o uso de 5 millóns de litros de gasóleo ao ano. Os requisitos, cada unha poderá recibir ata un máximo de 2 millóns de euros, se son grandes empresas as que o solicitan, dependendo da cuantía e do tamaño da empresa, se distribuirán estes 7,5 millóns de euros, e dicirles que, dende a posta en marcha destas axudas, xa se levan investidos 56 millóns de euros en apoiar 1.140 proxectos e en reducir emisións, por facerlles unha equivalencia que faise normalmente cando se fala de eficiencia enerxética. Estas axudas, dende que se implantaron, foran o equivalente a plantar 6,7 millóns de árbores. Cambiando de asunto, seguimos coas acordos que nos permitirán cumprir ese obxectivo de duplicar o parque público de vivenda nesta legislatura. Saben que aumentamos, triplicamos a partida para no orzamento do ano 2025 para a vivenda, acabamos de anunciar a creación da Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, e todo isto tense que plasmar en actividades, para cumprir ese obxectivo. No polígono de San Paio de Navia en Vigo é onde está centrada unha parte importante dese obxectivo de 4.600 vivendas, e hoxe dimos un paso máis, autorizamos licitar a redacción do proxecto para construir 44 vivendas de promoción pública en San Paio de Navia en Vigo, concretamente no polígono 2. Son 411.000 euros o importe deste contrato que hoxe licitamos, e con este acordo, estas 44 que se engaden, a día de hoxe hai 700 vivendas de promoción pública no polígono San Paio de Navia, que están en diversas fases de execución, algunhas máis avanzadas, outras como o acordo de hoxe. Acordamos hoxe redactar o proxecto, pero co obxectivo de chegar ao final da legislatura duplicando o parque público de vivendas. Destas 700, 359 están no polígono 1 e 341, estas 44, forman parte, xunto co resto, do polígono 2. Dous acordos en materia de sanidade, unha é un informe que coñeceu o seu Consello, tres acordos, sobre a plataforma CRM 100, que pusimos en marcha hai apenas 2 anos, entre 2022, sobre todo 2023, foi cando se desplegou máis, e que o que busca é mellorar a comunicación entre a cidadanía e o Servizo Galego de Saúde. Que busca esta plataforma? Pois o primeiro é fundamental, ademais con a garantía, é que todas as chamadas de pacientes a centros de saúde sexan atendidas non por unha máquina, senón por unha persoa. Ademais, por darlles primeiro esta garantía, que sempre serán atendidos por unha persoa, e despois, por darlles algunha estadística máis, o tempo medio de devolución desta chamada, se non se atende no primeiro momento, é de 37 minutos, e o 98%
contéstase no mesmo día en que a chamada se efectúa. Insisto, se non se pode atender de xeito inmediato. Ademais, esta plataforma CRM 100 principalmente sirve para isto que xa acabo de dicir, pero tamén permite notificar de forma automática vía SMS citacións para vacinas, para cribados e, ao mesmo tempo, realizar enquisas á poboación. A día de hoxe, o 97% da poboación galega xa pode beneficiar desta nova plataforma que está implantada en 415 centros de saúde en Galicia, que casi, como dicir, o 98% da rede de atención primaria que existe na nosa comunidade. Decíalle que o número de chamadas de voltas xa solo este ano, de persoas que chamaron e foron atendidas, con datos pechados hai uns días, cando se elaborou este informe, 233.000 chamadas. E, dende que se puso en marcha, 5,1 millóns de chamadas foron atendidas a través desta plataforma. Dicíalle que tamén sirve para facer enquisas. Casi 900.000 enquisas foron realizadas á poboación a través desta plataforma. Seguinte acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, dentro da estrategia xa coñecida de impulsar a medicina preventiva e especialmente a todo o que ten que ver coas vacinas. Recordarán que o ano pasado incorporamos o calendario de vacinación a protección contra o herpes zóster para os adultos que cumpran cada ano ou 65 ou 80 anos. Saben, o herpes zóster é unha enfermidade causada polo virus do varicela que empeza a ter bastante incidencia a partir dos 50 anos e que cada ano afecta ao redor de 11.000 galegos e galegas. O que fixemos hoxe foi acordar a compra por 11,5 millóns de euros de 85.000 doses. É unha vacina que ten que ser administrada en 2 doses. 85.000 doses, decía, da vacina do herpes zóster. A población diana recibirá un SMS lembrando a recomendación de vacinarse. Por darles algún dato, no 2023 vacináronse máis de 13.000 persoas contra o herpes e no que vai de ano unhas 28.000. E a poboación diana para o ano que ven estará ao redor dos 39-40.000 persoas as que pretendemos administrarlle a vacina. E o último acordo que ten que ver con sanidade é unha validación que fixo o Consello da Xunta sobre o balance da Consellería de Sanidade respecto do sistema de compra centralizada que se puso en marcha a finais do ano 2020. E, ademais, que aprobamos un novo expediente de compra centralizada. Me explico. No ano 2025, a Consellería de Sanidade ten asignados 5.434 millóns de euros e con moito, como saben, a Consellería con máis orzamento, polo tanto, cun gasto importante tamén é a nosa intención e a nos obriga tamén intentar optimizar o máximo posible este gasto. En definitiva, facer un uso axeitado destes fondos. Como decía, a finais do ano 2020 implantouse o sistema de compra centralizada, que non é outra cousa que mercar de xeito común, é dicir, non como se viña facendo anteriormente por áreas sanitarias, de xeito común, centralizado en un único expediente, os equipos necesarios que necesita o sistema galego de saúde para funcionar. Pois ben, dende que se implantou este sistema, o aforro é moi considerable, 52,5 millóns de euros aforrados a través do sistema de compra centralizada, e o sistema non está totalmente implantado. A día de hoxe foron 41 expedientes de compra centralizada para outros tantos tipos de material os que se están implantados, os que deron este aforro de 52,5 millóns de euros, e a día de hoxe temos en marcha expedientes para centralizar outros 11 expedientes de outros 11 suministros que ata agora se estaban comprando de xeito separado. Hoxe, como lles decía, destes 11 que están pendientes, xa queda un pechado porque acordamos por 4,8 millóns de euros a compra centralizada de material sanitario para protexer os equipos diagnósticos e de control de temperatura corporal durante os vindeiros 3 anos. Estou falando de fundas para aparatos de rayos X, microscopios, ecógrafos, aparatos moi delicados, non tan fundas especiais, e tamén todos os termómetros digitais e mantas térmicas que adquire o Sergas. A previsión é que solo con esta compra centralizada o aforro será de 500.000 euros nos próximos 3 anos, que se engadirán eses 52,5 que xa se veñen aforrando e que seguirán subindo conforme se vayan aprobando máis expedientes de compra
centralizada. Por darles algúns exemplos, o aforro medio coa compra centralizada é un 17%. E despois hai exemplos dun aforro moito maior. Por exemplo, os implantes de Seonllo, o aforro por facelos a través de compra centralizada chegou aos 14 millóns de euros desde que se implantou, un aforro de casi un 45%. Por lo tanto, é un sistema que debe implantarse, que ten as súas complexidades e que pouco a pouco o Sergas vai implantando cos resultados do informe que hoxe coñecimos. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo a conselleira de Medio Ambiente, ten que ver cos acontecementos das últimas semanas e vimos a importancia de estar preparados, sobre todo do punto de vista preventivo, frente a riscos de inundacións. E cada vez hai que estar máis preparados para os efectos adversos da meteoroloxía. En Galicia é certo que levamos tempo traballando para previr e minimizar estes riscos, e os exemplos son o Plan de Xestión do Risco de Inundación da demarcación Galicia-Costa, que é competencia da Xunta de Galicia, un plan que xa é o ámbito de 2021-2027, por lo tanto, xa leva tempo elaborado e aplicándose, tocaría actualizalo cando remate no ano 2027. Temos implantado unha rede de aforos para medir o caudal dos ríos, que nos últimos meses foron duplicados ata contar a día de hoxe con 95 medidores na conta Galicia-Costa. A día de hoxe están implantados despois de duplicarlo nos últimos meses. É tamén un sistema que en Galicia é pioneiro, o sistema Merlín, é un sistema de alertas témperas que permite prever a 3 días vista o posible desbordamento dos ríos e establecer as correspondentes alertas. Un plan desenvolvido en colaboración coa Universidade da Coruña, que está en funcionamento e que permite, insisto, hasta a 3 días vista facer previsións de desbordamento. Está tamén o Plan Inungal, que trouxemos, recordán, hai unhas semanas a Consello da Xunta de Galicia, a súa actualización, e que determina que hai 51 concellos que están obrigados a ter un plan municipal contra inundacións e outros 45 é recomendable que o teñan tamén. Pois hoxe o que fixemos, un informe que deu conta a Consellería de Medio Ambiente, a conselleira, sobre os 35 millóns de euros que están orzamentados no orzamento do ano 2025 para poñer en marcha medidas que permitan seguir evolucionando para facer frente aos riscos de inundación na conca Galicia-Costa. Segundo os últimos datos, hai 198 áreas con risco potencial de inundacións fluviais ou costeiras e delas 47 teñen, ademais, un risco máis elevado. Sobre esas queremos actuar e para darlles conta de todo o que está en marcha, dou a palabra á conselleira de Medio Ambiente. Moi bo día. Tal e como anunciaba o presidente, hoxe o Consello da Xunta é coñecedor dun informe sobre a estrategia que vai a levar a cabo a Augas de Galicia ao longo do vindeiro ano, pero que será extensivo ao longo dos seguintes, xa que a planificación é fundamental para atallar os posibles riscos ante distintos fenómenos atmosféricos e meteorolóxicos dos cales Galicia non é allea, o igual que non é allea ningunha comunidade autónoma. Este é o motivo polo cal temos que dispoñer de sistemas que están baseados no eido científico, pero tamén temos que ser quen non só de ter orzamentos, sino de avanzar e facer cambios legislativos que faciliten que tanto as persoas como os concellos como a propia Xunta de Galicia poida levar a cabo distintas actuacións dentro e fora dos cursos dos ríos. Anunciaba o presidente, hai un mes levábamos ao Consello da Xunta a actualización do Plan Inungal, no cal 51 concellos están obrigados a ter ese plan municipal contra inundacións. E outros 45 concellos recoméndaselles que redacten eses plans. Nós estamos totalmente a disposición dos concellos e, é máis, está unha guía publicada para que se sexa máis doado e así poder conquerir que todos os concellos, tanto os que se lle recomenda como os que teñen obriga, teñan o seu plan perfectamente redactado. Pero hai algo fundamental, e esa é a limpieza dos ríos. Sabedes que Galicia é a Galicia dos 1000 ríos,
está dividida Galicia en dúas concas, a conca a nosa, sobre as cales ten competencia a Xunta de Galicia, e despois está a Confederación Hidrográfica. En realidade son 3 confederacións hidrográficas. No caso de as competencias da Xunta de Galicia, eu teño que dicir que neste ano 2024 se efectuaron a limpeza de ríos en 500 kilómetros, pero ben é certo que temos un total de 25.000 kilómetros. O que facemos é priorizar, e a prioridade está naquelas zonas onde hai máis riscos. 500 kilómetros ven a ser pois, a limpeza de os ríos en línea reta dende a Coruña, por exemplo, ata Salamanca. Dentro das modificacións legislativas que imos a levar a cabo están 3. Unha que a declaración responsable. Existía a declaración responsable, pero agora o que facemos é ampliála. Ampliámola tanto para os concellos como tamén para os particulares, de xeito que, en vez de autorizacións, fan esa declaración que é moi sinxela e, polo tanto, poden proceder tanto a corta de árbores e aí permitimos unha entrecorta de ata o 35% das árbores, así como a poda e a retirada de calquer obxecto que este no río. A segunda modificación vai dirixida aos propietarios, aqueles que teñen algún tipo pois, de obra en zona de servidumbre e que non está permitida esa obra ou poñen calquer tipo de obstáculo. Eles son os responsables e, polo tanto, no caso de que a Administración vexa un risco considerable, dirixirase a eles para que procedan a súa retirada e, de non facelo, haberá multas coercitivas, pero xa tamén imos á seguinte parte. A pesares de haber multas coercitivas, como a seguridade o primeiro, será a propia Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, quen faga os traballos pertinentes. E xa a terceira é que as persoas están por riba de todo. E, polo tanto, avanzamos en algo fundamental como é o interés público superior en defensa da saúde e tamén en defensa da seguridade. Iso quere dicir que a Xunta de Galicia, cando queira realizar unha obra en unha zona de risco e cando así o certifique Augas de Galicia, non ten por que pedir ningún tipo de informe, xa sexa sectorial ou ben sexa licencia dos concellos. Somos conscientes de que hai proxectos que temos en riba da mesa que os tiñamos que ter desenvolvido, pero por unhas u outras causas pasa o tempo e non somos capaces. Por lo tanto, creo que é o momento de poñer en valor e, sobre todo, ese interés superior, porque o primeiro son as persoas. Xunto con ese paquete de medidas legislativas, despois está a parte orzamentaria, e esa parte orzamentaria ten que ter unha planificación. Centrámonos na prevención. A prevención é fundamental, adiantaba o presidente, nós dispoñemos dun sistema Merlín e dos sistemas máis avanzados que hai en Europa, sustitúe o anterior, que é Artemisa. Durante 4 anos estivose desarrollando coa Universidade de A Coruña, levamos 2 anos con este plan. É un plan que coñece o Ministerio, que coñecen, por suposto, a Confederación Hidrográfica, e este plan supón que podemos anticipar hasta 3 días e facer as alertas considerables para poder tomar as medidas necesarias. Este plan bebe de unha información que é Meteo Galicia, que contrasta tamén con a EMET, pero, sobre todo, bebe das estacións que temos nas distintos cursos dos ríos. Este mesmo ano fixemos un esforzo orzamentario, 700.000 euros a maiores, e pasamos de ter 43 estacións a ter un total de 95 estacións. Estas estacións dannos información cada 10 minutos como avanza o curso dos ríos en caso de enchentas e faise ao longo dos 365 días do ano. Non só iso, sino que tamén
dispoñemos do orzamento para facer a divulgación necesaria. Sabemos que hai zonas que temos que sinalizar para que a xente saiba de primeira man se pode aparcar o seu coche, se non pode facelo, ou en caso de haber unha alerta, siquiera ten que saber tamén se pode pasear ou non. Pois faremos a sinalización das áreas de risco, así como campañas e actividades nos distintos centros escolares e campañas de comunicación. Xunto con isto e como novidade, crearemos os corredores fluviais verdes para os cales imos destinar 1 millón de euros e que empregar distinta vexetación de ribeira para reducir o risco potencial de inundacións en zonas sensibles. É dicir, cando hai un arrastre, eses lodos que se vayan retendo paulatinamente e non vayan todos xuntos pois hacia a parte máis baixa. Xunto con isto están as obras. Este ano estamos executando obras en aquelas áreas de risco potencial e significativo de inundacións en Valga, Oia, Carballo e Catoira. Son un total de 11 millóns de euros. Para o ano 2025 dispoñemos de 20 millóns de euros e realizaremos obras en Viveiro. Sabedes que foi tamén o Consello da Xunta un convenio co Concello en Ponteceso, en Neda, en Sada e tamén en Padrón. A parte das obras e da limpeza dos ríos, temos que traballar noutros ámbitos. Destinamos 2,7 millóns de euros para realizar traballos de conservación e mantemento fora do ámbito urbano e primando, por suposto, sempre aquelas áreas con risco de potencialidade. E, polo tanto, impulsamos unha novidade e esa novidade é que apostamos polas áreas de inundación controladas. As zonas de inundación controladas son áreas delimitadas que se destinan a recibir e reter grandes volúmenes de auga de xeito controlado durante o episodio de chuvias intensas para frear e que sexa menos danoso pois noutras zonas do territorio. Estamos traballando de xeito técnico e agora temos que concluir os proxectos e estámoslo facendo no río Lagares, en concreto na área de inundación controlada en Sárdoma, tamén no río do Con, zonas de inundación controlada no río do Con e Rego de Leira, no río Bispo, en este caso trátase de Bueu, en Rúa Rosalía de Castro, no río Lérez e no río Gafos, creación de zona de laminación controlada en Valdecorvos e tamén en melloras hidráulicas na mesma zona, no río Groba en Baiona, no río Gallo en Curtis e nos distintos regos de Ponteceso. Sabedes que a responsabilidade de manter os espacios fluviais en condicións axeitadas é de todos, pero nas zonas urbanas a responsabilidade é dos concellos que estaremos ao seu carón e xa o estamos facendo con distintas obras e tamén con distintas accións que poñemos en riba da mesa. E isto non se fai dun día para outro. Aquí existe unha planificación. Agora mesmo estamos na planificación do ano 2021 o 2027 e o Plan de Xestión de Riscos de Inundación. Hai 170 áreas con risco de potencial significativo de inundacións fluviais e iso supón un total de 548 kilómetros de río. A isto temos que engadir 28 zonas costeiras. No vindeiro plan, no cal xa estamos traballando, que do 2028 ao ano 2023 incrementamos e pasamos de 170 a 172 áreas e de 548 kilómetros a 566 kilómetros. E aquí divídese en distintas áreas, en 4 en concreto, en función da perigrosidade. As máis perigrosas son un total de 47 que son donde estamos a realizar os distintos esforzos. Para dicirvos como está traballando Galicia, pois
damos a volta atrás e, polo tanto, sin concluir o ano 2027, xa en agosto deste mismo ano sacamos a información pública, a consulta pública, o seguinte plan. Un plan no cal determinamos as áreas dos territorios con risco significativo e é público para que todo o mundo poida aportar, incluídos os concellos, toda aquela información que crean necesaria. O segundo paso que demos, e foi ao longo deste mes, foi a licitación para a elaboración dos mapas de perigrosidade que estarán listos tamén en breve. E a partir de aí é cando se elabora o plan pertinente sobre o cal se realizan as actuacións, pero, sobre todo, se fai a prevención necesaria. Isto é, a grosso modo, o traballo realizado a través da Xunta de Galicia no eido da planificación, anticipación, por suposto, sempre baseándose no eido científico, pero damos un paso a maiores que é a simplificación para que todos poidamos aportar o necesario e que os nosos ríos non sexan un obstáculo, sino todo o contrario. Gracias. Presidente, boa tarde. Hola. Tres preguntiñas. A primeira sobre que contamos esta mañá xa a primeira hora, esa decisión da Fiscalía de recorrer a sentencia polo accidente de Angrois, neste caso querendo absolver a parte da DIF, Andrés Cortabitarte. Que opinión ten, logo xa do xiro que houve no seu momento do xuizo, a Fiscalía que segue nese interese de protexer a Cortabitarte. A segunda, con respecto aos orzamentos que están agora no Parlamento, esas enmendas, ese xiro de guión do Partido Popular, engadindo enmendas, non sei se rectificando a postura inicial que había co tema das eólicas, que agora só teñen que dedicar o 50% da enerxía durante 5 anos. Bueno, se o PP se corrixe a si mesmo, se houve presións dese lobby enerxético do que fala a oposición, e por que houve ese xiro de guión. E a última, tamén noticia esta mañá, esa data do 13 de decembro da conferencia de presidentes, bueno, que agardan esa cita que por fin xa está axendada. Gracias. Bueno, respecto á primeira, se acaba de coñecer a noticia, non coñezo ben os argumentos da Fiscalía. En todo caso, non podo dicir que coherente coa postura da Fiscalía, que se recoñecerá que retirou, ademais, a acusación contra o responsable de Adif e, polo tanto, me parece lóxico, insisto, coa postura mantida que ahora faga ese recurso frente a condena que había ao responsable de Adif. Os orzamentos e as emendas, imos ver primeiro, sempre durante o período de emendas o Grupo Popular presentaba emendas, por tanto, o primeiro que reivindicar é a propia función do grupo, que tamén recibe a moita xente durante o ano, ten as súas propias iniciativas e, polo tanto, non é a correa de transmisión do Goberno, tamén nos transmite unha serie de inquedanzas durante o ano, unha vez que se fan os orzamentos, e, polo tanto, é lóxico, estou falando en xeral, que poidan presentar enmendas e en ningún caso é unha rectificación da labor de Goberno, sen unhas suxerencias, igual que agardo que sexan tamén as enmendas de outros grupos políticos, suxerencias sempre de mellora dentro do límite global dos orzamento. Respecto ao caso concreto dos eólicos, faime moita gracia. Pasamos de escoitar como se nos acusaba dende o bloque, me parece que era, de facerlle dumping ás eléctricas, grandes defensores, e agora resulta que non, que estábamos de acordo con eles e que recuamos. O que anunciamos que queríamos facer é basicamente o que se vai manter si que se aproban esas enmendas. E o que queremos facer é, primeiro, eu sigo pensando, a pesar de que as eléctricas ou algunhas compañías poidan ter unha opinión diferente, que é bo e necesario a repotenciación, técnicamente posible, e equipos que levan moito tempo de vida se poden ser sustituídos un número importante de aerogeneradores para poder reducilos por menos unidades. Sinceramente, creo que eso é bo.
e debe facerse, lóxicamente, dentro dunhos parámetros que permitan tamén a sostenibilidade da actividade económica, pero debe facerse, estamos convencidos, e vaise facer. Respecto á obriga dos novos parques, que foi sempre o que se mantivo dende o Goberno, e o lóxico, as novas instalacións que se emitan, que se construyan no futuro, que deixen repercusión e que beneficien principalmente as persoas que están no territorio e as empresas que traballan no territorio. Creo que isto é bo. Hai que facelo, guste ou non guste as empresas eléctricas, creo que bo para Galicia vaise manter. O lóxico é intentar chegar a un acordo para que sexa o máis aceptable posible para todos, pero teño claro que entre os intereses das eléctricas e os intereses de Galicia é o que vai predominar sempre, que é o segundo, pero se podemos compatibilizalos, moito mellor. E respecto á terceira pregunta, a conferencia de presidentes, por fin, teño claro que costoulle o presidente do Goberno por fin convocala, estaba obrigado a facelo durante moitísimos meses, resistiuse a facer esta convocatoria, a pesar de que había, como saben, un número de presidentes que, de acordo á normativa, tiñamos dereito a pedilo e a que fora convocada automáticamente. Ao final vaise facer, 13 de decembro, vaise falar de temas que o presidente do Goberno non quería, pero as comunidades autónomas sí, tamén as que non goberna o Partido Popular, algunhas delas, cando menos, vaise falar de financiamento, vaise falar de sanidade e de migración e vaise falar tamén de vivenda, que era a súa postura inicial, e pareceme ben que tamén se fale de vivenda. Espero que, despois de ir arrastrando os pés o presidente Sánchez para poder convocala, ao final sexa útil e podamos chegar a acordos ou, polo menos, a enmarcar unha serie de acordos importantes que logo se terán que desenvolver noutros foros, pero que é necesario falar ao máximo nivel. Espero que sexa útil e que o Goberno se dea conta de que, aparte de que é unha obriga, a súa convocatoria que tanto lle costou, tamén debería ser útil. Eu, dende logo, vou ir coa mellor das disposicións. Boa tarde, presidente. Retomando a pregunta que lle fixo o compañeiro co tema das enmendas nos orzamentos e as eólicas, despois desta rebaixar a obrigación que sexa só durante 5 anos, ao fío desta decisión, queríalle preguntar se se pode afirmar que hai un punto de vista único dentro do seu goberno e o Partido Popular sobre a planificación eólica, e, por outra banda, quería preguntarlle porque o Ministerio de Sanidade cree que resulta viable que a sanidade pública asuma os mutualistas da Muface, en Galicia hai uns 63.000, vistos os problemas que existen hoxe nos Sergas, que consecuencias para a sanidade pública galega pode provocar ter que asumir a asistencia de todos esos traballadores? Grazas. Imos ver, mire, a mí me gusta que as persoas que integran o meu goberno fagan as súas aportacións e den as súas opinións en isto e en calquera tema, e que despois, entre todos, tomemos unha decisión e que esa decisión sexa a que defendamos e levemos a cabo. Polo tanto, esta decisión que eu sei que, dende o punto de vista dos produtores de enerxía, probablemente fora moito máis cómodo para nós non ter que tomala, pero eu creo que é necesaria, podese facer, e por eso a tomamos. Lóxicamente, escoitando a todo o mundo, tamén os produtores de enerxía, as empresas eléctricas, pero tamén, sobre todo, escoitando as empresas que a semana pasada recordarán que todas as organizacións, prácticamente de xeito unánime, decían que era unha boa medida que debía levarse a cabo. E supoño que as asociacións ecoloxistas, aínda que non as escoitei falar demasiado, estarán de acordo en que a repotenciación é boa e debe levarse a cabo. Por lo tanto, hai que escoitar a todo o mundo e despois tomar decisións. E podo asegurar que no meu goberno é o que facemos e apoiamos, como outros gobernos por aí que non están tan unidos e se ven as discrepancias, non hai que mirar moito máis alá do goberno central, son un exemplo de todo o contrario. Afortunadamente, o goberno galego non, e probablemente por iso a xente nos sigue dando a súa confianza. E respecto á segunda pregunta, mire, a mí me gustaría ter información, efectivamente. Asistimos, a través dos medios de comunicación, a un problema importante, que é a posibilidade de que moita xente que iba por un sistema diferente do que é atención polos Sergas, pois, de repente, lóxicamente, sin sistema, sin atender non pode quedar, ese integre. Non temos ninguna información, non temos ninguna previsión, bueno, nada novo respecto a moitas decisións que lle corresponden ao Goberno Central, que está claro que está a outras cousas e que a día de hoxe non sabemos se finalmente as persoas que en Galicia están cubertas
por eses sistemas de previsión que iban ao marxen do Servicio Galego de Saúde pasarán a estar integrados. Como non o sabemos, non podemos facer previsións. Desde logo, se así fora, agardo que o Goberno Central sexa consciente de que ten que suplementar moitas cousas e nos ten que permitir non só o Sistema Galego de Saúde, sino outros moitos sistemas de saúde poder absorber a todo ese persoal, que non sabemos en que plazos, en que número sería, se o conflito está resolto, non sabemos a día de hoxe nada de nada para variar sobre tantas cousas que nos afectan. Boa tarde, presidente. Onte houve unha manifestación en Santiago a favor do galego e unha das demandas concretas que se realizaron era de pedir ao Goberno galego a derogación do coñecido como decreto de plurilingüismo, non? E citaban o Comité de Expertos da Carta Regional das Linguas Europeas que tamén apuntaba na mesma dirección. A pregunta concreta é, dentro do Pacto pola Lingua que impulsa o Goberno galego, están dispostos a levar adiante a derogación do decreto? Gracias. Sí, mire, primeiro, onte unha manifestación en Santiago, efectivamente, o meu máximo respeto para as persoas que se foron a manifestar. Dito isto, non creo que sexa unha boa cousa a politización, a apropiación, e o digo porque había moitas banderas independentistas, había moitos logotipos que falan dunha opción política. Non creo que todo o que ten que ver coa lingua sexa desexable que se patrimonialice por parte de ningún partido político, ningún, incluído o meu. Por lo tanto, eu, fora de ditámenes de comisións de expertos, que eu teño que respetar tamén, creo que a opinión mayoritaria dos galegos que coñecen a nosa postura respecto da lingua manifestouse hai moi poucos meses tamén sobre un tema ao que lle dou moitísima importancia. Ao final, coñecemento das dúas linguas, fomento do coñecemento do galego e liberdade de utilización sin que ningunha lingua, tampouco castelán sobre galego, se poida impoñer nin ter un trato máis preferente. Creo que é o que queren a maioría dos galegos e o que imos seguir defendendo. Por lo tanto, saben que o Conselleiro de Lingua está mantendo reunións con diversos colectivos e institucións, tamén cos partidos políticos de oposición, para intentar chegar a un pacto. O que non pode ser é plantexar un pacto como unha circunstancia na que para acadar un consenso hai que aceptar sí ou sí o que nos plantexan desde os partidos da oposición. Eso non é ningún pacto. Dice, non, este é a nosa postura e, por lo tanto, tes que aceptala se queres chegar a un pacto. Eso non. Nos pactos, as partes teñen que ceder. A nosa liña vermella sempre foi a liberdade de utilización de linguas e, eso sí, o fomento do galego. E queremos que, coa normativa que está en vigor, eso queda garantido. Creo eu, e creo moitísima xente, outra entendo que non, pero, dende logo, que non pode ser decir a miña postura é que tes que derogalo, e se non o derogas, entonces non hai consenso e non hai nada que falar. Así é moi difícil chegar a un acordo. Dende logo, nós ímolo seguir intentando. Bos días, presidente. Cúmplese un ano do Goberno Central. Quería pedirle unha valoración da súa xestión. Gracias. Bueno, pois, creo que a vista está. Xa non sei moitas valoracións estes días. Un goberno que non foi capaz máis que de aprobar unha lei que, ademais, era que lle interesaba un dos socios que mantén e que ten todo máis pendente e que vemos aprazamentos constantes de normas que é necesario aprobar, dende logo non como se plantexan, pero que ni siquiera son capaces de aprobarlas, disensións constantes, debilitamento dos socios, chantaxes por parte de partidos que o sosteñen e que só pensan nun concreto territorio e que quebran a solidaridade. Creo que unha pérdida de prestixio internacional evidentísimo, casos de corrupción que cada vez máis se acercan ao núcleo do Goberno Central, as persoas que o integran. Bueno, creo que todo isto é un balanzo francamente negativo. Dende logo, tamén decisións, veremos ahora a conferencia de presidentes, decisións que afectan directamente ás comunidades autónomas e que se toman absolutamente ao marxen das comunidades autónomas. Respecto a Galicia, incumprimentos claros. Non quero recordar a lei do litoral, o que tivemos que facer. A día de hoxe seguimos sin conseguir que o Goberno Central cumpla a sentencia constitucional e faga unha transferencia clara, retrasos en infraestructuras. En definitiva, é o que non podo facer, ni moito menos, no que respecta a Galicia, un balance positivo. Fun recibido, por fin, polo presidente do Goberno nesa rolda de contactos e, bueno, vostedes saben o balance, incluso de compromisos adquiridos hai 2 anos, que a día de hoxe siguen sin cumplirse. Houve moi pouco interés do Goberno Central por Galicia e moito interés por seguir sosténdose no Goberno con partidos que cada vez lle fan máis chantaxes que van en detrimento do interese xeral e, polo tanto, tamén do interese de Galicia.
Bos días. Eu quería volver un momentiño á conferencia de presidentes. Dicía vostede que se vai falar de financiamento, sanidade, migración, vivenda. Eu quería saber se nos podía concretar un pouquiño cales son os temas que vai levar Galicia nos que vai máis insistir Galicia. Gracias. Bueno, é que todos son importantes. O tema do financiamento, eu agardo, a min xalles contei que cando fun recibido polo presidente na Moncloa me decía que non quería levar este tema á conferencia de presidentes porque sabía que non íbamos chegar a un acordo. Pois eu espero que sexa consciente, e xa yo teñen dito presidentes socialistas tamén, xa yo teñen dito organizacións socialistas onde son oposición, que o sistema de cupo que está plantexando non é beneficioso para o conxunto de España, dende logo non é beneficioso para Galicia. Por tanto, este tema é fundamental e que quede claro que non pode. Onte coñecíamos novas exigencias do señor Puigdemont dicindo que hai que poñerlle o contado do déficit a Cataluña. Eso, lóxicamente, vai ir en detrimento do resto de comunidades autónomas. Creo que desto hai que falar, e hai que falar de xeito principal. Hai que falar de vivenda tamén, saben o noso empeño en impulsar políticas de vivenda, o comproban prácticamente cada Consello da Xunta de Galicia, e creo, primeiro, que ter unha actuación máis coordinada e tamén decirlle ao Goberno que Galicia é capaz de executar moitos máis fondos dos que nos están transferindo en materia de vivenda. En sanidade coñecen os problemas fundamentais non resoltos que non dependen da Xunta de Galicia, coñecen os esforzos que fixemos ata a nosa capacidade normativa para solucionar o que é o gran problema a día de hoxe da sanidade en toda España, que é a falta de médicos, pero hai decisións que teñen que tomarse dentro do Goberno central, e en materia de migración o que lle vou pedir é unha política coordinada, que non se está levando a toda agora. Creo que a estrategia retorna coas súas particularidades podría ser un bo exemplo de como se poden facer as cousas ben e, por lo tanto, unha política migratoria e unha política de país. As comunidades autónomas non podemos ser simplemente receptoras de persoas migrantes que nos enteramos dos sitios aos que van a ir simplemente porque hai un establecemento hosteleiro disposto a acollerlle sin ningún criterio de distribución polo territorio, con moi pouca información. Eu sempre teño recoñecido que sí que recibo a información do delegado do Goberno que me transmite a información que ten, pero o problema é que me temo que lle dan moi pouca información. Por lo tanto, este é un tema que hai que facelo planificadamente, ordenadamente e, dende logo, con moita máis coordinación coas comunidades autónomas. Boa tarde. Sobre a xestión da Dana, queríalle preguntar que se de vostede se soubese que durante as horas críticas estivo nun xantar en vez de estar directamente na xestión desta emerxencia, queríalle preguntar se vostede dimitiría. Por outra parte, sobre a política europea, dentro da familia do Partido Popular Europeo agora mesmo, con quen están vostedes? Con Ursula von der Leyen ou con Weber? Gracias. Mire, o primeiro, non é a pregunta directa, pero creo que é unha reflexión a caída. O presidente Mazón outro día, por certo, xa compareceu, deu conta o que ele estimou oportuno sobre a súa xestión, admitiu erros, lóxico, porque, dende logo, os houbo, pero non se explicou. Ahora sabemos que o presidente Sánchez, moitísimo tempo despois, vai comparecer tamén, a ver se ata agora non houbo ninguén do Goberno Central que admitira un solo erro, e os hai evidentísimos. Por tanto, creo que este é o primeiro paso, admitir eses erros, e despois o que fixo o señor Mazón foi vincular a súa continuidade a ser capaz de liderar a reconstrucción, non é un reto menor, veremos se é capaz de facelo. Por tanto, admitidos os seus erros durante a Dana, agora o que ten que facer é centrarse intensamente na reconstrucción con ese reto que el mesmo se plantexou. Insisto, veremos o que fai o Goberno Central. Me pregunta que faría eu. Eu, dende logo, lle podo dicir, e creo que o informe o que explicou a Consellería de Medio Ambiente amosa que nos tomamos moi en serio todo o que ten que ver coa prevención, e eu, dende logo, o gallá, que non, xa non dende o punto de vista persoal, que tamén, polo que podía afectar a Galicia, o gallá que non me tenga que ver ningún caso desos, eu, dende logo, intentaría aplicar a máxima diligencia, e se houbera erros, o recoñecería, e depende da súa gravidade, tomaría decisións. Respecto a outra pregunta, eu non teño información suficiente para contestar a esa pregunta máis alá de decir que co que estamos nós é con a política europea coherente. Eu creo que a postura que está mantendo o Partido Popular respecto á designación
de Teresa Rivera como futura comisaria E40 tamén, incluso lle puso unha condición que non está disposta a aceptar. Volvo a vinculalo a falla de explicacións e de recoñecemento de Valcarrero por parte do Goberno Central. Eu creo que invalida bastante para un cargo moito máis superior, que ademais estaba ocupando moitísimo máis tempo que o de ser ministra, a vista está, e, polo tanto, eu que estou a favor de unha Europa que se poida gobernar cos millores. E, polo tanto, non sei se a señora von der Leyen ou o señor, como chamaba, non? Weber, máis Weber. Non sei quen identifica esa política. Quero pensar que os dous son do mesmo partido e, por lo tanto, ata ese punto non creo que haxa friccións. Tuve a oportunidade de coñecer os dous estiveron en Santiago e me pareceron bons políticos que espero que nesto se poñan de acordo. Moi ben.